Saudos, ¿cómo están? A Concellería de Urbanismo prepara novas externalizacións, desta vez a do Servizo de Disciplina Urbanística en materia de Medio Ambiente Urbano e a do mantemento do casco histórico. Anunciou no hoxe a Edil María Pardo, que explicou que un dos objetivos é dar un paso na loita contra as pintadas que afean a cidade, sobre todo a zona bella. Como lembrarán, a Concellería de Pardo tamén ten anunciado a súa intención de externalizar o Servizo de Mantemento das Vías Públicas para evitar que se enchan de fochancas durante o inverno. A Concellería de Urbanismo está preparando os pregos de condicións para sacar a concurso o Servizo de Mantemento do Casco Histórico de cara ao ano 2014. Anunciou no hoxe María Pardo, que explicou que a concesionaria terá que encargarse de cuestións como a eliminación de pintadas, a limpeza das fachadas ou o mantemento do mobiliario. A empresa complementaría así o labor que xa desenvolve Urbaser, a concesionaria da limpeza e a recollida do lixo. Ademais, e xa máis a curto prazo, o Concello vai externalizar o Servizo de Disciplina Urbanística de Medio Ambiente. O obxectivo é aplicar as sancións previstas polas pintadas ou a instalación de cartéis non permitidos. Medio Ambiente tiene unha ordenanza en la cual se trata el tema de las pintadas, el tema de la cartelería, el tema de los anunciantes, y a ellos corresponde pues imponer sanciones. No se estaba haciendo hasta ahora por un problema, pues volvemos a lo mismo, de capacidad de personal de llevarlo a cabo, y entonces se va a externalizar. Segundo María Pardo, a falta de persoal dificulta a aplicación das sancións previstas na Ordenanza Municipal de Limpeza Viaria e que poden ser de ata 750 euros nos casos das infraccións leves e de ata 3.000 euros no caso das infraccións moi graves. A concelleira explicou que a limpeza de pintadas no casco histórico custoulle ás arcas municipais 35.000 euros no que vai de ano, unha media de 7.000 euros ao mes. O ano pasado o gasto por este concepto fora de 65.000 euros. A Edil fixo un chamamento aos cidadáns para que denuncien este tipo de prácticas que afean o casco histórico e causan un importante prexuízo pro turismo. E non era este o único anuncio que facía hoxe a concelleira de Urbanismo. María Pardo tamén deu conta da revisión do decreto de zonas saturadas que será publicada no Boletín Oficial da Provincia entre esta semana e a que ven entrará en vigor 15 días despois. A principal novidade aféctalle a Rúa da Raíña, que deixa de ser considerada zona saturada. A Raíña deixará de ser rúa saturada cando entre en vigor a revisión que está a facer o goberno local do decreto que regula estas zonas, nas que se registra un alto nivel de ruído por mor da elevada presenza de locais de hostalería. A concelleira María Pardo entende que era unha discriminación que esta rúa estivera así clasificada cando non están outras próximas, como a Rúa do Franco. Ademais, a Edil salienta que na Raíña só están censadas 15 persoas. ¿Por qué se toma esta decisión? Porque creemos que había una discriminación hacia una calle que era muy parecida a todas estas calles que he dicho también, como el Franco, etcétera, etcétera, ya que no son locales nocturnos, son locales de tapeo, de este tipo de restaurantes, etcétera, y no son discotecas, ni son zonas de salas de fiesta, ni pubs, ni nada. Entonces, pues se entiende que tiene que pasar a formar parte, pues como el Royal Franco, que puede haber pues cambio de negocios, apertura, etcétera. Solamente hai censadas 15 persoas en esa calle. Non é este o único cambio que vai introducir o goberno local no decreto. O Executivo tamén permitirá que se cambie o uso dun local situado en zona saturada sempre que non se vexa incrementado o seu aforo. O que seguirá prohibido é a apertura de novos negocios. Se quedaban congelados e existían usos que ya non existen, e ese local se tenía que destinar a un uso que a lo mejor pues ha quedado, digamos, obsoleto. Entonces, lo que se permite es que puedan cambiar de usos, de ser un bar a ser un café bar, a ser una pastelería, etcétera, pero sin cambiar el aforo, no puede modificar el aforo ni puede abrirse un nuevo establecimiento. O goberno tamén vai corrixir dous aspectos formais do decreto. Un deles ten que ver co horario das terrazas, que quedará adecuado ou establecido na ordenanza que a regula e que é máis restrictiva que o decreto de zonas saturadas. O outro refírese a algunhas rúas que non eran saturadas, pero que igualmente por erro aparecían sinaladas no plano gráfico do decreto. Noutra orde de cousas, María Pardo anunciou a suspensión temporal da aplicación da Ordenanza Reguladora da Inspección Técnica de Edificacións, ata que non este aprobada a normativa estatal que se prepara ao respecto.
Facer de Santiago unha cidade de cine ou, cando menos, atraer as produtoras para que conten ca capital galega como escenario das súas grabacións. Ese é o obxectivo da Santiago de Compostela Film Commission, a Oficina de Promoción Audiovisual que o Concello creou no ano 2002 e que agora o Goberno quere relanzar. Unhas medidas encamiñadas a facilitar as grabacións na nosa cidade, tanto de anuncios publicitarios como de producións máis grandes. E que a ninguén se lle escapa que Compostela garda un gran potencial para converterse nun escenario de rodaxe. Tampouco se lle escapa o Concello que está en unha faceta bastante desaproveitada, así que a consigna é eliminar atrancos para que as produtoras se fixen en Santiago e, de paso, se faga promoción turística. Podemos hacer más cosas por llamar la atención de estas productoras que ya les gusta nuestra ciudad, pero que a lo mejor pues con ciudades similares, de patrimoniales y demás, pues tienen más facilidades. Se trata de, ese era un poco el tema, ¿no? De ver qué podemos hacer para además que sepan que estamos aquí, ¿no? O sea, yo recuerdo, de hecho, hace unos años, lo habéis vivido todos, con la grabación de la película de Almodóvar. O sea, fue un caos auténtico, hubo muchísimas críticas por parte de la productora y, de hecho, Almodóvar incluso llegó a decir que no volvería a grabar en Santiago, ¿no? Yo creo que eso no podemos permitírnoslo. Dende os departamentos de Turismo, Movilidade e Facenda aunan forzas para tratar de facer de Santiago unha cidade atractiva para o mundo audiovisual. O paso principal será tratar de eliminar ou rebaixar as taxas por gravar na cidade. Si efectivamente hai outros sitios en donde resulte máis barato ou incluso gratis, se estaba comentando ahora en la reunión, yo no sé hasta qué punto nosotros podemos hacer el gratis total en esta cuestión, pero es algo que vamos a valorar y a estudiar y desde luego poner todos los medios para que así sea y que sea más atractivo y facilitar a las productoras pues, los rodajes a todos los niveles, tanto de películas como de anuncios. As outras medidas consistirán en proporcionar comodidade e eliminar calquera barreira ás productoras á hora de instalarse nun punto da cidade para desenvolver a súa rodaxe. E hoxe tamén se celebraba unha nova reunión de Área Santiago, grupo constituído por 19 concellos da comarca de Compostela para a súa promoción turística conxunta. O encontro asistiu o director de Competitividade e Turismo da Xunta, José Luis Maestro, para coñecer os pormenores do proxecto e que o grupo segue a buscar financiamento para as actividades que ten previstas para os próximos meses. A Xunta dividiu Galicia en 14 xeodestinos susceptibles de seren promocionados turísticamente e dous deles, Terras de Santiago e de Zatabeirós, coinciden co ámbito de actuación de Área Santiago. Por iso, representantes deste grupo de traballo integrado por 19 concellos da comarca reuníronse hoxe co director de Competitividade de Turismo, José Luis Maestro, para amosarlle o seu proxecto e que o grupo quere que a Xunta colabore económicamente con esta iniciativa pioneira. Esa es un poco la idea a la hora de manejarse por parte de la Consellería y nos ha trasladado que si pudiéramos unir lo que es Área Santiago a lo que serían los geodestinos que ellos han clasificado, pues que sería más posible que pudiéramos tener una colaboración. Estamos intentando ver de qué manera. Despois, a desta mañá, os representantes de Área Santiago reuniránse a próxima semana ca Deputación da Coruña tamén para buscar financiamento. E que pechar un orzamento é un dos asuntos pendentes do grupo que polo de agora vai optar por ir cerrando actuación a actuación. En el caso de Pontevedra sí que hay una colaboración expresa ya. La Diputación de Pontevedra ya ha dicho que su colaboración va a ser la impresión de determinados folletos a través de su imprenta, que era uno de los costes que también se barajaba en el presupuesto global, que a nosotros eso nos es indiferente, el hecho de que se dé el pago en especies, por decirlo de alguna manera, o en dinero, vamos. Y por parte de los concellos estamos ya cerrando las aportaciones económicas que hará cada uno para las próximas acciones que tenemos ya en marcha, que serán el alquiler de esas vallas publicitarias este verano. Eses valados publicitarios deberían estar instalados no próximo mes de xullo. O tempo, o grupo traballa na organización de algunhas rutas turísticas, no deseño dunha páxina web e na elaboración dun arquivo fotográfico. Ademais, Área Santiago xa ten aprobado un plan de acción para o período 2013-2015. Relacionado co turismo, hoxe chegan as boas novas dende Lavacolla, que o noso é un dos 5 aeroportos de España que presenta un balance positivo en canto ao número de pasaxeiros contabilizados nos últimos 5 anos.
bastante. A baixada de pasaxeiros ven sendo a tónica dominante dende 2008 nos aeroportos españois, con caídas que superan o 65% en algúns casos. Isto suporía que as terminais da meirande parte do país registraron case 7 millóns menos de viaxeiros nos últimos 5 anos, como é o caso de Barajas en Madrid. Só 5 aeródromos presentan balance positivo, entre eles atópase Lavacolla, que xunto con Barcelona, Ibiza, Santander e Zaragoza logrou manter bons resultados durante unha época na que a tendencia ao transporte aéreo foi a baixa. Así, dende 2007, a terminal santiaguesa gañou 144.000 pasaxeiros, o que supón un crecemento do 7%, uns datos que a concelleira de Turismo recibe con moderada satisfacción. En este momento de crisis y de caída generalizada, que aeropuerto como el nuestro esté aguantando el temporal en positivo, pues es algo que hay que valorar y esperamos que sea el comienzo de una recuperación importante para ellos y que desde luego que en el caso de Santiago siga reforzado como principal aeropuerto gallego. E xa está plenamente operativo o novo campo de golf do Aeroclub no veciño concello de Ames. As instalacións foron inauguradas onte e o presidente da entidade, Juan Cuevas, foi o encargado de golpear a primeira bola dende o primeiro dos 18 buratos do moderno campo. 3 anos tiveron que agardar os socios do Aeroclub para dispoñer dun novo campo de golf, dende que as bellas instalacións de Lavacolla tiveran que botar o peche por mor das obras do novo aeroporto de Santiago. Pero a espera pagou a pena, porque o de Piñeiro é un campo de golf de 5 estrelas. Ten un deseño moderno e atractivo, está plenamente integrado na paisaxe e dispón dunhas rúas máis anchas que lle dan máis opcións os xogadores, pero o Aeroclub non vai parar aquí. A entidade espera que o Concello de Ames lle conceda moi pronto a licenza para poñer en marcha o que é un dos proxectos deportivos máis ambiciosos de Galicia. O campo de golf verase complementado con 4 canchas de tenis cubertas e outras tantas de pádel. Haberá 2 piscinas, unha aula infantil e un club social dotado de restaurante. O Real Aeroclub conta na actualidade con 4.700 socios e ten disponibles 100 accións para novas altas. E a Universidade vestiuse hoxe de gala para celebrar o acto de investimento como doutor honoris causa de Gachelatinga. O profesor de orixe holandesa pasa a formar parte deste honroso claustro da man do Departamento de Enxeñería Química, sendo o primeiro desta disciplina. A cerimonia, que contou coa presenza de numerosas personalidades, estivo presidida polo reitor da Universidade de Santiago, Juan Casares Long, mentres que o catedrático de Enxeñería Química, Juan Lema, actuou como padriño. O novo honoris causa da USC é unha referencia mundial no campo do tratamento e recuperación de augas residuais domésticas e industriais. Entre outros méritos, Letinga, graduado en doutor en Enxeñería Química pola Universidade de Delft, recibiu o premio Tyler, un dos maiores recoñecementos internacionais no eido do medio ambiente. Letinga destaca, ademais, polo seu traballo en prol do desenvolvemento e implantación de tecnoloxía de baixo custo e baixo consumo de enerxía en numerosos países de América Latina, Asia e África. E atendan agora a nosa axenda cultural, na que cada día lles achegamos numerosas suxestións para encher o seu tempo de lecer. Imos ver tamén que tempo imos ter nos vindeiros días. Contánolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. As altas presións situadas ao noroeste da Península Ibérica deixarán os mañáceos despexados e temperaturas en cambios significativos en valores propios desta época do ano. Os ventos serán do nordés moderados. Nos xoves os ceos estarán despexados, salvo algunhas nubes de estancamento no norte de Lugo. As temperaturas seguirán sen cambios e os ventos soprarán moderados do nordés.
Novenres, Galicia continuará baixo influencia do anticiclón. Así será unha xornada soleada, con ventos do nordés que acumularán nubes no litoral norte nas primeiras e últimas horas do día. As temperaturas tampouco cambiarán, con valores máximos de 30 graus na metade sur. Mañá en Santiago teremos ceos despexados e ventos moderados do nordés. As temperaturas máximas non cambiarán chegando ata os 25 graus e as mínimas subirán lixeiramente ata os 12. O xoves será un día soleado con ventos moderados do nordés. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. A situación non cambiará no venres, así os ceos estarán completamente despexados e as temperaturas manteránse nos mesmos valores, 25 graus de máxima e 12 de mínima. Os ventos soprarán do nordés moderados. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Con información do tempo rematan as novas, non se movan, que regresamos nun minuto co Pregunteiro.